Introducción. Os campesiños ou servos eran os compoñentes da base da sociedade feudal na Idade Media. Na condición de servos, os campesiños debían levar a cabo calquera traballo agrícola responsable da manutención de todas as ordens feudais. Obligacións. Na Idade Media, 9 de cada 10 persoas eran campesiños, máis ou menos a maior parte da túa clase. Aínda que a maioría habitaban as terras do señor, non todos os campesiños dun feudo tiñan a mesma condición. Uns eran servos, é dicir, dependían dun nobre ou dun mosteiro. Carecían de moitos dereitos. Por exemplo, non podían abandonar as terras do señor nin casarse con o seu permiso. Traballaban gratuitamente as terras da reserva señorial ou realizaban os traballos domésticos. A condición de servo pasaba de pais a fillos. Outros, pola contra, eran libres, vivían na aldea, podían abandonar o feudo e casar libremente. Traballaban os mansos, tiñan que entregar parte da colleita para pagar o diezmo, a igrexa e as rendas, o señor, pero dispoñían libremente do resto. Ás veces, os campesiños relevábanse contra os seus señores, buscando mellorar a súa situación. Hola, chamome Sergio e vou a presentar a vivenda campesiña na Idade Media. A vivenda campesiña na Idade Media non era só un lugar no que se atopaba refuxo a familia do labrego, senón que ao mesmo tempo desempeñaba funcións relacionadas coa agricultura e a gandaría. Así que a casa campesiña era á vez habitación familiar, cortello para o gando e celeiro. Chamome Sergio, e vou a presentar como era a vivenda na Idade Media. Os mobles eran moi poucos e moi vastos, reducíase a unha gran mesa con capacidade para asentarse todos os membros da familia, e os bancos, toda a familia campesiña comía ao redor de unha mesma mesa, utilizando para iso culleres de madeira. Nas paredes había rudimentarias andeis nas que se colocaban os objetos domésticos. Tamén había ganchos de madeira nos que se colgaban os vestidos. Para dormir, utilizaban colchóns lecheos de palla. Moitas familias dormían sobre simples montículos de palla no chan. O campesino que se marchaba dunha aldea podía levar parte da súa casa. Hola, rapaces e rapazas. Eu chamome Laura e vou vos contar un pouquiño como vestían na Idade Media. Os campesiños e servos vestían pobremente con roupa de lá basta. Os homes levaban túnicas curtas, medias, carapucha e calzas, e as mulleres saías longas e corpiño, e cubrían a cabeza con pano, gorro ou manto. Hola, rapaces e rapazas. Eu chamome Laura e vou vos falar de como vestían na Idade Media. Os campesiños e servos vestían pobremente con roupa de lá basta. Os homes levaban túnica curta, medias, carapucha e calzas, e as mulleres saía longa e corpiño, e cubrían a cabeza con pano, gorro ou manto. Na Idade Media Europea, a gran maioría da xente vivía no que actualmente entendemos como pobreza extrema, apenas cos mínimos recursos para sobrevivir e coa morte cunha realidade cotía. No século X, un cuarto dos nenos morría antes dos 5 anos e outro cuarto antes da pubertade. A día dos campesiños, é dicir, da maioría da poboación europea, era sumamente austera. A comida era escasa, algunhas ervas, grans e caza pequena, e unha hogaza de pan que se atuxeraba. Os traballadores estaban esmagados polo peso enorme dun pequeno sector de explotadores, guerreiros eclesiásticos, que quedaban con case toda a producción agrícola. O pobo vivía temendo mañá. A posibilidade de sufrir fames negras era común, debido a unha mala colleita, que ás veces acumulaban e implicaban 2 ou 3 anos de mal comer. Os pobres da Idade Media temían sobre todo a fame. Este medo permanecía esta na raíz da sacralización do pan. Por iso é solo que a suplicación o Deus cristián rece: danos o pan de cada día. Con todo, a pesar da escaseza de bens e comida, no duro mundo medieval non existía o desamparo total.
As relacións de solidariedade e de fraternidade facían posible que se restribuíse a exigua riqueza e con iso asegurábanse a supervivencia dos máis pobres. A sociedade medieval era unha sociedade de solidariedade porque a pobreza era a sorte común. Prevalecía o sentimento de estar eternamente acompañado. Por os seres humanos vivían de forma gregaria. Máis dunha familia habitaba nunha mesma casa. Varios dormían nun mesmo